hai quen di que os galegos somos morriñentos en fronteiras, que separarnos da nosa terra doenos máis que a outros povos. A explicación é difícil. É un sentimento. Máis que un sentimento. Como lle explicas a alguén que non é galego o que se sente o ser galego, o que se sente o escoitar de viaxe? No doi hecho. Ai, que riquiño. Las patatas esmagadas, por favor. Que se sente cando és dunha terra onde a xente se pelexa por invitar? Ay, por favor, saco o cartón de aí, pago. Que se sente cando montas unha boa carallada? Ou cando amosa a túa incredulidade cun BHB? Bueno, me bueno. Ou cun BCB? Bueno, c***o, bueno. Como explica o orgullo que sentimos ao facer tantos pratos exquisitos só cun pouco de pimentón? E iso sí, a mellor materia prima do mundo. Que se sente cando che poñen diante unha bandeixa de percebes como esta? Os galegos amamos a naturalidade, o auténtico. Campechano, campechano. E desagrádanos lo artificial. Esa é unha mística. Que se sente o saber que cando damos a nosa palabra non fallamos? Que se sente? É máis que un sentimento. É unha paixón que nace das grandes e das pequenas cousas. Unha paixón que ven da montaña, da terra, do campo e da cidade, da familia, dos nosos. Por iso, desde hai 5 anos, gritamos todos xuntos. Por iso, desde as pedras, as árbores, desde as ondas, desde o vento, cada un co seu motivo, pero todos xuntos. Cada un a súa maneira, pero todos xuntos gritamos: ¡Vivamos como galegos! Cada un destes gritos teñen un porqué. Con razón ou sen razón, pero teñen un porqué. Porque o corazón ten motivos que a razón non entende. ¡Polas praias galegas! ¡Polas ameixas de Carril! ¡Polo pan de Carral! ¡Polo lecón con grelo! ¡Por mil!